Continuamos neste Vigo a debate, xa deixamos a un lado o legado de Feijóo, porque temos máis temas en riba da mesa, pero me parece que a metade non se poderán tratar, así que vamos a falar co segundo que lles tiña plantexado, que a reacción á sentencia do Marisquiño, do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que considera que o Concello era o responsable de manter e conservar a zona do accidente, no que resultaron feridas, recordamos, máis de 400 persoas en agosto do ano 2018. Refire esta sentencia non o siniestro en sí, senón o convenio de abrir Vigo ao mar. Vai se recurrir, parece ser, dende o Concello de Vigo. Se escuitamos tamén o presidente da Autoridade Portuaria dicindo que, bueno, que se confirma esta sentencia pedirá o diñeiro da reforma ao consistorio líbico. Así que abrimos o segundo tema de debate. Agora toca empezar en primeiro lugar a Alexandra Fernández, do BNG. Efectivamente, nese convenio de abrir Vigo ao mar se establecía que a responsabilidade do mantemento do paseo era do Concello. Houbo unha interpretación durante estes anos por parte do Concello de que non lle correspondía, e agora esa sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia é claro, correspondíalle ao Concello facer ese mantemento. E o Concello está claro que incumpriu coa súa responsabilidade, o cual é moi grave porque se puxo en causa a seguridade das persoas, non? E non pasou algo máis grave de casualidade e de puro milagro, non? Entón, isto é moi grave, o que di a sentencia. O Concello está incumprindo coas súas obrigas de conservación e non só estamos vendo no caso do paseo, estamos vendo moitas outras actuacións na cidade onde a conservación e o mantemento se deixan de lado, e a mí me parece tamén bastante insólito o que sucede, o que pudemos ver tamén da relación que había entre o Concello e o Porto de Vigo, que se enviaban mensaxes mandándose as responsabilidades, como se fose unha especie de patata quente. O Concello lle decía, isto está en mal estado, tes que arranxalo. Ao Porto decían, ten vostede a responsabilidade de arranxalo. E así se cruzaban comunicacións sin que ninguén resolvese a situación. Eso me parece absolutamente insólito, que pudesen coñecer cal era a situación de degradación do paseo, que supesen que se estaba comprometendo a seguridade do paseo e que ninguén fixese nada máis que pasarse a patata quente uns aos outros, non? Eu creo que isto ten que dar lugar a unha reflexión de que a cidade ten que deixar de estar funcionando con un sistema de mandarse a patata quente entre institucións onde ao final non se resolven os problemas e quen paga as consecuencias ao final é a cidadanía de Vigo, e ten que cambiar esta forma de proceder, non? Ese cruce de responsabilidades estéril me parece inaceptable. Se o Concello de Vigo cría que non tiña esa responsabilidade, tiña que ter feito un contencioso administrativo, ou incluso o propio Porto, cando lle trasladaba ao Concello que eran as súas responsabilidades, se o Concello de Vigo non quería actuar, tiña que resolvelo de alguna forma. Ben fose mediante unha adenda para chegar a unha especie de acordo, de ver como se podría resolver, que parte tiña que encargarse do mantemento, tratar de buscar unha solución, ou se non houvese unha solución pactada, como digo, chegar ao caso dun contencioso administrativo e que se resolvese pola vía judicial de quen era a responsabilidade. Pero isto tiña que facerse dende o primeiro momento en que se sabía que eso estaba mal. Dende o momento en que se sabía que a seguridade do paseo estaba comprometida, ten que haber unha solución. Non pode simplemente as administracións pasarse a pelota e que non se chega a ningún acordo. Eso é inaceptable. Entón, insisto, o que temos que ver nesta cidade é un cambio deste tipo de forma de actuar. Eu creo que isto é a mala política. E é a política que está facendo o Concello de Vigo, a Xunta de Galiza, a Autoridade Portuaria. Temos entes que non se poñen de acordo, que sistemáticamente se trasladan as responsabilidades e, ao final, insisto, quen paga as consecuencias, e o vimos moi ben neste caso, son os vigueses e as viguesas. Noelia, PSDG. En primeiro lugar, amosar todo o agarimo e o respecto tratando de non politizar que as persoas que sufriron este accidente que estaban aquela noite nese concerto do Marisquiño. A imaxe que nos deixou, ademais, este incidente, o que amosa foi que pudo ter sido moito peor do que foi, dende logo, aínda así, sen lamentar vítimas mortais, demais hai xente que sufriu
distintos tipos de danos que teñen os seus propios procesos abertos e, evidentemente, puntualizar todo o respecto. Con respecto a esta sentenza, eu o que quero dicir é que todo respeto á acción da xustiza, que non é certo, tamén hai que dicilo, unha sentenza firme, cabe sentenza de casación e que ademais hai un voto particular que é moi contundente, que non está a favor en ningún caso das pretensións da autoridade portuaria. Polo tanto, agardando a que haxa un pronunciamento firme, a que remate o percorrido judicial, dicía con todo respeto, a actividade da xustiza é un proceso que aínda está aberto, que si é certo, eu o que interpreto é que a autoridade portuaria en todo este tempo, pero non só no caso do Marisquiño, aconteceu, por exemplo, que a liquidación de Vulcano ás veces semella que estamos máis precisamente buscando a confrontación, como fai o presidente da Xunta, utilizando pois ese atril que lle dá ser presidente do goberno galego para confrontar sempre ca cidade de Vigo co goberno local, o que me parece absolutamente lamentable, máis nun tema tan delicado. En calquera caso, dicía respecto que digan finalmente pois as xuezas e xuíces, rematando, agardando a que remate este proceso judicial que, eu insisto, está aínda aberto. Teresa, Pepe? Ben, falan de confrontación, falan de patatas quentes, pero realmente aquí o Tribunal Superior de Xustiza falou e emitiu unha responsabilidade. É dicir, aquí ninguén se estaba metendo a patata calente un para outro, é dicir, unha persoa, un concello, unha administración, elidiu unha responsabilidade que tiña. O Porto estaba dicíndolle o mantemento perténcelle ao Concello, e o Concello non cumpriu ese convenio. O mantemento era responsabilidade do Concello de Vigo, polo tanto, aquí hai un responsable. Ninguén está por encima de cumprir a lei, ninguén está por encima de cumprir as normas e os convenios, pero aquí temos un alcalde que é Abel Caballero que se cree por encima da lei, que se cree por encima de cumprir os convenios que él mismo asina ou que están asinados previamente para o desenvolvemento desta cidade. O Tribunal Superior de Xustiza acaba de dicirlle: vostede é o responsable do mantemento dun paseo e non pode autorizar unha actividade ou un concerto, neste caso, sen ter revisado ese lugar e ese recinto. Polo tanto, eu creo que neste caso nos quixemos, ademais, investigalo, nos quixemos dentro do Concello de Vigo, dentro do Partido Popular, incluso co Bloque Nacionalista Galego, co Marea, quixemos facer unha comisión de investigación no Concello, non quixo. Deulle un carpetazo a este tema. Fixémolo no Parlamento porque o pediron o Bloque Nacionalista Galego e o propio En Marea, que agora xa non está no Parlamento. Despois, a hora da verdade, como sempre, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego fan a súa parella e deixan despois os argumentos que teñen nun principio. Falou a xustiza, a responsabilidade de mantemento dunha administración dese paseo e do Concello de Vigo, polo tanto, eu creo que neste caso hai que respetar as víctimas, hai que pedirlle perdón ás víctimas. E outra cousa que falaba a señora Fernández da patata quente, en vista de que o Concello non cumpría, o Porto actuou, e o Porto está arranxando, xa está a punto de rematar, todo a reforma das avenidas, e por iso, como dicía tamén o moderador, eses 4,5 millóns que o Porto investiu nese paseo porque estaba destrozado, porque o Concello non o atendía, eses cartos probablemente agora teña que reclamárselos ao Concello, porque o mantemento desa zona é do Concello de Vigo, e dixo clarísimamente a xustiza, sen interpretacións. O primeiro que fixo mal está claro que foi o Concello de Vigo, que tiña unhas responsabilidades de mantemento e non as cumpriu, pero tamén esta situación nos dá para ver que tamén se fixeron outras cousas mal que non se deberían volver a repetir no futuro. E é que tamén se a autoridade portuaria estaba enviándolle correos ao Concello de Vigo dicíndolle que tiña que arranxar o paseo porque había un problema de seguridade, se o Concello non responde, a autoridade portuaria tamén é, en última instancia, a última responsable de facer cumprir eses acordos. E, polo tanto, eu creo que naquel momento tiña que ter tratado de buscar unha solución. E se a solución podía ser, como digo, pactada cunha adenda, ou se tiña que chegar a un contencioso administrativo que se chegase. Pero a cuestión é que tiña que haber unha solución para que ese paseo fose arranxado. Pero por ilusión da administración. Porque tiña que ser, porque era moi importante. Sí, claro que sí. Que tiña que chegarse a un acordo. Ou ben un acordo, ou ben pola vía administrativa. Pero o que tiña que priorizar as administracións era, hai que buscar unha solución. Porque aquí hai unha situación de perigo. Eso é o que faltou. Que se enviaban, por eso digo, patatas quentes no sentido de que se estaban enviando correos dicindo que ambas partes sabían cal era a situación, pero ninguén fixo nada, non? Entón, eu creo que de cara ao futuro, isto debería levar unha reflexión de que isto non pode volver a repetirse. E outra reflexión tamén creo importante de cara ao futuro, e é que aquí nesta cidade parece que moitas veces, por parte do Concello, é máis fácil inaugurar obras que mantelas. Porque o mantemento non dá tantas luces, tantas fotos, pero é moi importante.
Temos casos, por exemplo, como as escaleiras mecánicas. Sistemáticamente, as escaleiras mecánicas na cidade están estropeadas por todos lados. Temos o exemplo do Paseo de Bouzas, que estivo balado durante anos. É moi bonito inaugurar obras, pero logo hai que conservalas e hai que mantelas. E o Concello de Vigo deixa moito que desexar sobre a conservación e mantemento urbano desta cidade. Sí, eu para rematar dicía que isto é un asunto e a pretensión do Porto, da autoridade portuaria, vímola noutros casos, e neste máis política que un interese de chegar a depurar esas responsabilidades que evidentemente non respetamos e insistimos se terán que depurar. O amosaba a señora Jerique dicindo, aquí fala dunha sentenza dicindo como que esa sentenza de Abel Caballero, dicía ela, é o responsable. Unha obsesión absoluta. Eu poñía o exemplo do que acontece co presidente da Xunta de Galicia. O alcalde xa se ten manifestado amosando o seu respecto pola xustiza, explicando, informando de que hai un proceso judicial que aínda está aberto, que cabe recurso de casación e que ademais hai un voto particular moi contundente por parte dun magistrado. Así que nós estaremos moi pendentes do que di finalmente, cale a sentenza final e firme en relación ao acontecido e a depuración de responsabilidades, evidentemente a asunción do que diga, evitando, insistía, entrar nese debate político interesado, que me parece unha absoluta falta de respeto ás vítimas e o que puido pasar esa noite no Marisquiño. Digo que non estou entrando en debate político, estou facendo, dicindo aquí, transmitindo o resultado dunha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia que di que o mantemento dese paseo é responsabilidade do Concello. E digo a señora Fernández que o Concello, cando autorizou ese concerto, non vía que era unha zona peligrosa para facelo. Polo tanto, eu non estou falando aquí dun debate político, é unha responsabilidade dunha administración que non cumpriu e que aínda por riba, despois do accidente, intentou eludir a responsabilidade. Falaban vostedes de patatas quentes. Unha vez que pasou eso, o que tiña que facer o Concello é asumir a súa responsabilidade. Non mantivemos como tiñamos que manter ese paseo, autorizamos un concerto que non tiñamos que autorizar, esa sería o que tiña que facer o Concello de Vigo, e non o fixo. Polo tanto, agora foi o Tribunal Superior de Justiza o que dixo. Segundo o convenio Abril Vigo ao Mar, o mantemento do Paseo das Avenidas corresponde ao Concello de Vigo. Co cual, un responsable, Abel Caballero, non é obsesión, é o alcalde de Vigo, un responsable, o alcalde de Vigo, o goberno municipal de Vigo, que non fixo o que tiña que facer, e polo tanto, afortunadamente non houbo males maiores, pero sí é certo que hai moitas víctimas, 400 víctimas, as que hai que darlles explicacións, por suposto. Zanxamos este asunto, vamos co seguinte, que é o tema da urbanización de Navia. Xa o Concello aprobou inicialmente o primeiro dos proxectos, o do primeiro polígono para a construcción de 733 vivendas. Ten que pronunciarse todavía sobre os polígonos 2 e 3, unha tramitación que tamén tivo a súa polémica, e xa que entramos en Navia tamén quería tratar o tema do instituto, que ademais creo que foi a semana pasada no Parlamento Galego onde o tratachedes tamén, así que este bloque o comeza Noelia Otero, PSDG. Pois o tema do instituto eu penso que é un dos mellores exemplos do que falábamos antes, do legado nefasto para Vigo, legado inexistente, máis aló de anuncios. Efectivamente, levamos este tema en diversas ocasións a Parlamento. A última vez foi o pasado venres, o Partido Popular votou en contra dunha iniciativa que pedía a Xunta de Galicia que consignase orzamento que este ano comenzasen os trámites para que as obras fosen unha realidade, despois de máis dunha década de incumprimentos. E outro punto, ademais, que incorporábamos, que era que o Concello, como xa ten manifestado, puxese os terreos en riba da mesa, ese protocolo xunto ca Xunta de Galicia para a cesión dos terreos para que sexa unha realidade. O Concello remitiu no ano 2020 un borrador de protocolo de posible acordo, que a Xunta non asinou. O presidente da Xunta, acompañado dos distintos delegados e delegadas que teñen pasado por aquí, por Vigo, cada vez que hai campaña electoral anuncia que hai orzamento e que vai ser unha realidade. Eu comentaba o meu caso non por personalizar, pero porque son veciña de Navia, non queda outra. Teño unha filla que cumpriu 10 anos, non tiña aínda a miña filla nin estaba embarazada cando dende a Xunta de Galicia se anunciou que se ia impulsar un instituto en Navia e que ademais se iba a proceder á nova zonificación escolar, que está absolutamente obsoleta, que non responde ás realidades que temos demográficas e os cambios aquí en Vigo e que agora están padecendo moitas mozas e mozos a hora de escoller instituto. A realidade é que case 13 anos despois do goberno de Feijóo seguimos sin instituto, cun orzamento que consignan para este ano de 50.000 euros,
que me diga a señora Jerique que é o que pensan facer, que é realidade, pode ser un instituto con 50.000 euros sobre a mesa, e sobre todo que se apoian para xustificar estes enganos descarados en mentiras. Agora remiten en abril o novo proxecto de urbanización de Navia e di que está todo ligado, que por iso non poden facer o instituto, cando iso é mentira, senón porque expliquen que anos anteriores sempre dicían que xa ían consignar os orzamentos e que o instituto sería unha realidade. A realidade que temos hoxe, unha década, insisto, despois, é que con este orzamento non será unha realidade próxima e que, ademais, as rapazas e rapaces que están no instituto, no Colexio Castelao, no Colexio Público de Navia, a maior parte de nenos e nenas de Navia xa van a outros colexios para evitar este problema. Terán que desplazarse un ano máis case 10 kilómetros, porque o instituto que lle corresponde está en Valadares e son case 10 kilómetros, o que non se entende é que é un problema que está aí, que se coñece, un compromiso mesmo asumido, enarbolado nas distintas campañas electorais e que supón un engano, un dos máis enganos pero máis graves, máis evidentes por parte do presidente da Xunta, que para rematar, dicía este verán que habería 8 millóns de euros para ese instituto de Navia. Logo chegan o proxecto de orzamentos e os orzamentos e xa vemos que aproba o Partido Popular e que o que aproba cando levamos o tema a comisión, que a verdade é que unha queda ca boca aberta porque polo menos a vontade de disimular e aprobar e que, polo menos por unanimidade, os discursos teñan certa credibilidade que voten a favor. Pero a realidade é que a señora Jerique, que ademais é a voceira de Cultura e a que defende os temas de Vigo, bueno, pois contamos co voto en contra do Partido Popular o pasado venres para impulsar dunha vez por todas o Instituto de Navia. Eu teño que dicirlle a señora Otero que sabe perfectamente que nos votamos sempre con moita responsabilidade, nós non entramos nas trampas que ás veces se intentan poñer nas resolucións das mocións ou das proposicións de lei. Ben, todo o tema de Navia, teño que comezar dicindo que en Navia todos os compromisos que houbo por parte da Xunta de Galicia están cumpridos e que o Instituto de Navia tamén é unha infraestructura, o igual que todo o desenvolvemento da segunda fase do polígono de Navia son infraestructuras que están coordinadas con outra administración que é o Concello de Vigo. Nós xa vimos no plan parcial, na aprobación do plan parcial, que estivemos esperando a que o aprobasen, que foi xusto despois das eleccións autonómicas cando foi a xerencia de urbanismo e cando vai directamente a pleno para aprobar. Eu dixen no debate, e repito, porque o sei, porque levo 10 anos de concelleira e porque sei perfectamente como manexan os tempos, que Abel Caballero vai manexar os tempos de cesión de terrenos e de aprobación de plans segundo lle conveña a él de xeito electoral. Os compromisos da Xunta de Galicia, díxeno claramente, en educación, aí vemos a ampliación tamén do Castelao en Navia, aí vemos tamén como hai compromisos que se están cumprindo coa aprobación, co plan parcial e coas vivendas que se van a construir. Isto, como digo, é doble vara, porque o Concello de Vigo ten moita responsabilidade no Instituto de Navia tamén. Entón, cando xogue electoralmente o seu antollo, cando xogue Abel Caballero totalmente o seu antollo, é cando realmente vostede verá se van os prazos non van os prazos. Mire, temos compromisos, o Instituto de Navia vaise construir. Eu, mire, podo darlle a miña palabra neste plató? Vai haber un instituto en Navia, vai haber un instituto en Navia con 8 millóns de euros, é un proxecto que está xa orzamentado con 8 millóns de euros. Temos ademais, por exemplo, outro exemplo, o Centro de Saúde de Bouzas, ata construído nun debate, a deputada señora Fernández e a señora Otero dicíame no propio Parlamento de Galicia case que non estaba construído o Centro de Saúde de Bouzas, xa estaba levantado na vila de Bouzas. O Instituto de Navia, por parte da Xunta de Galicia, o compromiso está. Mire, xa llo dixen, o Álvaro Cunqueiro, a Cidade da Xustiza, a Estación Intermodal, a Depuradora, a rehabilitación do Casco Vello, o Centro de Saúde de Bouzas, o transporte metropolitano co urbano excluído por culpa de Abel Caballero, as vivendas sociais, as axudas sociais, as PEMES, os autónomos, Estelantis. Todo eso son compromisos da Xunta que se cumplen. E dígolle, cando a Abel Caballero lle conveña ceder o terreo e aprobar todos os trámites necesarios en Xunta de Goberno para que se poda facer o instituto, farao. E Navia terá un instituto. Navia terá un instituto, por suposto que o terá. Alexandra Benega. Ben, a señora Jerique, eu creo que non ten moito que sacar peito nin co Centro de Saúde de Bouzas, que é un centro de saúde recortado e sen persoal. Por tanto, vostedes do que prometeron cumpriron menos da metade e tampouco ten moito que sacar peito respecto de Navia, porque en Navia hai dous grandes problemas. Primeiro, o Instituto de Navia. O Instituto de Navia é unha promesa incumplida sistemáticamente pola Xunta de Galiza. Vostedes poden tratar de buscar tamén botar balóns fora, pero a realidade é que vostedes nestes 13 anos non puxeron en marcha un instituto necesario.
Eu quero recordar que un barrio como Navia, que leva xa casi 2 décadas en construción, non é admisible que non teña un instituto. O primeiro que ten que ter un barrio é un colexio, un instituto, un centro de saúde, son os equipamentos básicos para desenvolver un barrio. Non é admisible que Navia siga sin un instituto. E a explicación, para entender mellor por que Navia non ten ese instituto, é que a Xunta do Partido Popular gustalle máis a educación privada que a educación pública. E o que está favorecendo é que os rapaces que se inscriben no colexio público de Navia lles corresponda despois ir ao Instituto de Valadares. Mentres que os rapaces que se inscriben nos colexios privados de Navia lles corresponde ao Instituto de Colla, que é o que ten máis cerca. Si vemos a zonificación de forma paralela á falta do instituto, entendemos mellor por que non se quere facer ese instituto. Porque o que se está facendo é promocionando o ensino privado con ese modelo de zonificación onde se premia a quen estudia na privada para ir despois ao instituto máis cercano, mentres que os rapaces que estudian no colexio público do Castelao se lles castiga mandándoos a máis de 8 kilómetros de distancia da súa casa. Por tanto, o que está de fondo é un modelo do Partido Popular de promoción do ensino privado e de castigo do ensino público. E o segundo grande problema co que non está cumplindo o Partido Popular en Navia é cal vai ser o modelo de vivenda que vai haber en Navia. Porque hai un anuncio que é que se van facer casi 1.600 vivendas, pero a pregunta que nos temos que facer é e que tipo de vivenda protexida vai ser? Porque hai dúas vivendas moi diferentes, unha que é a de promoción pública, que é vivenda pública, e outra é a de promoción privada, na que son axentes privados os que desenvolven a vivenda. Segundo, se é un modelo ou outro, vamos a ter un Navia moi diferente, porque temos a oportunidade de ter un parque de vivenda pública importante na cidade ou que isto sexa simplemente unha promoción e venta de vivenda a prezos limitados. Son dous modelos moi diferentes, por iso nos queremos que a Xunta de Galiza se comprometa e colla esta oportunidade para que haxa, por fin, en Vigo, un parque de vivenda pública por todas. En Vigo hai 5.600 persoas inscritas no registro de demandantes de vivenda e desas 5.600, máis de 4.000 piden vivenda de promoción pública, máis de 4.000, e menos de 1.000 piden a de promoción privada. Sin embargo, a que se comprometeu a Xunta? A que desas 1.600 vivendas de promoción pública só van a ser 80, cando 4.000 persoas en Vigo piden vivenda de promoción pública. A Xunta só se compromete a que haxa 80. E das menos de 1.000 que piden vivenda de promoción privada, se supón que vai haber 1.500 vivendas. É un desaxuste brutal. Entón, nós o que estamos pedindo tamén é que se faga un plan estratégico do modelo de vivenda que se vai desenvolver en Navia, que se aposte pola vivenda pública. É unha oportunidade tamén para ter un parque de vivenda pública na nosa cidade que responda a situación que está atravesando moita xente na que non pode pagar os prezos abusivos do alugueiro. Acabo xa. Hai moita xente que nesta cidade que acaba desafiuzada, que non ten alternativa habitacional. Sabes a onde manda a Xunta de Galiza a xente que acaba na rúa nesta cidade? A Cañiza, a Vila de Cruces, porque non hai ningunha soa vivenda pública que ofrecerlles nesta cidade. Do Concello cero. Do Concello cero. A Xunta de Galiza ten as competencias en vivenda. Le toca a Noelia agora. As políticas de vivenda que ten a competencia a Xunta de Galicia, mirade, abonda de verdade con que a xente ás veces un día teña algo de tempo e poida botar un ollo aos orzamentos. En materia de vivenda é tan nula a aposta pola vivenda pública deste goberno do Partido Popular, o que non sorprende, que aínda sigue o orzamento mermado nos programas de acceso a vivenda con respecto ao que consignaba o bipartito hai case 13 anos. É dicir, aínda sigue o orzamento mermado, pero que aínda máis, se cada ano vemos a execución orzamentaria nos capítulos de vivenda e programas de acceso a vivenda, a execución orzamentaria é a máis baixa dos orzamentos autonómicos. En Vigo é o mellor exemplo. Temos, por un lado, ese indicador que nos dá o Rexistro Único de Demandantes de Vivenda, que en Vigo non se move, a xente non atopa solucións por parte do goberno galego, con, como dicía a señora Fernández, case 6.000 persoas que poden estar representando pois a 6.000 familias, 6.000, porque son 6.000 unidades familiares. Pero é que en Navia, e se falamos xa en xeral de Vigo, nestes case 13 anos de Feijóo, se impulsaron a pouco máis de 60 vivendas de protección. Nos hai unha media, señora Jerique, de 5 vivendas ao ano, o que é absolutamente ridículo. Grandes titulares e promesas, como fan vostedes co Instituto de Navia, que vostede deben de repicar aquí, dicindo que hai 8 millóns de euros para que o Instituto sexa unha realidade, son mentira. Nos orzamentos da Xunta de Galicia non hai 8 millóns de euros
para o Instituto de Navia. Non aceptan as emendas que presentamos dentro do Grupo Parlamentario do PSDG, nin tampouco dentro do Grupo Parlamentario do BNG, da oposición en xeral, para tratar de impulsar o Instituto de Navia. E vostede dicía, o Instituto de Navia será unha realidade. Iso se ven afirmando durante tantos anos. As veciñas e veciños de Navia preguntan cando, como e con que cartos. Porque, insisto, ante os enganos da Xunta de Galicia, o Concello de Vigo no ano 2020 remitiu un protocolo, un borrador de protocolo, de convenio á Consellería de Educación para ceder os terreos e que se impulse a construcción do Instituto de Navia. Ese borrador de convenio aí quedou sen respostar. Esa é a vontade que ten a Xunta de Galicia, absolutamente ninguna, para impulsar un instituto tan necesario para un barrio como de Navia no que viven 10.000 veciñas e veciños. Eu insisto, gústame falar de feitos, aquí vostedes falan, pero realmente non hai ningún feito. Eu quero dicir que as únicas vivendas de protección oficial que hai en Vigo, na cidade de Vigo, nos últimos 10, 12, 13 anos, son da Xunta de Galicia. As únicas vivendas que hai en Vigo son da Xunta de Galicia, por parte do Concello de Vigo, por parte dun goberno do Partido Socialista, dun bipartito do que falou vostede, que moito consignou, deixou consignado, deixou unha maqueta, deixou proxectado, deixou unha proposición de lei, non fixo nada. Executamos cal é o resultado dende o Partido Popular. Dende o Partido Popular. Fale do orzamento executado. Falan. De orzamento executado, e se quere, digo outra vez toda a retaíla dos compromisos que tiña con Vigo, que están cumpridos. Non falo de compromisos, falo de orzamento en vivenda executado. Os tempos que se van, ademais, paisando. Mire, eu só teño que dicir unha cousa. Vostedes teñen que dicirme cantas vivendas de protección oficial fixo o Partido Socialista. Pero ten as competencias a Xunta de Galicia, Bloque Nacionalista Galego, cantas fixo no bipartito. As competencias de vivendas cando gobernou, afortunadamente só gobernaron 4 anos. Non bote nesta balóns comunidade fora. autónoma, cantas fixeron? Non bote cando balóns gobernaban fora. 4 anos. Non bote balóns fora. Levan 13 anos gobernando. Non boto balóns fora. Estou xustificando o que fixo a Xunta de Galicia. O que fixo a Xunta de Galicia, estou xustificando que é a única que ten feitos, aprobados e rematados e vivendas feitas. E como digo, compromisos cumpridos. O Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista Galego, en su día tamén Marea, falan e din, comprometen, fan maquetas, pero non teñen nada executado, non teñen nada do que falar, nin ningún feito que demostrar. E sobre todo en materia de vivenda, que o Concello de Vigo, 0 vivendas en 13 anos. Se nos queda un minuto, así que toca a Alexandra pechar o debate na réplica. Ben, é evidente que a Xunta de Galicia non apostou pola vivenda protexida. Vostede decía, canto fixeron vostedes? Voulle decir, no bipartito facíase entre 3.000 e incluso 4.000 vivendas protegidas por ano. Na última década, podo ir vostede a consultar os datos, na última década iniciaronse en Galicia, pero que na última década... En Vigo, estamos falando de Vigo. Non teño os datos aquí, pero imagínense, se había 4.000 vivendas por ano en todo o país, dende logo habían bastantes máis que agora. Saben cantas fixo na última década o Partido Popular en todo Galiza? 400. Co bipartito facíanse ata 4.000 por ano, nunha década o Partido Popular 400. Se vostede non cree que está bastante claro que vostedes paralizaron a vivenda protexida, temos anos nos que fixeron 4, 5, incluso 2 vivendas protegidas en todo un ano en todo o país. É lamentable a política de vivenda do Partido Popular. E preocúpanos moito o que vai pasar en Navia, insisto, porque os vigueses e viguesas temos a oportunidade histórica de que teñamos dunha vez por todas un parque de vivenda público. Xogámonos, segundo que modelo vai a implementar a Xunta, que teñamos un parque de vivenda público ou que non o teñamos. Insisto, é moi importante isto. Cal é a diferencia entre vivenda de promoción pública e vivenda de protección autonómica, que é a privada? Que a vivenda de promoción pública, primeiro, é máis barata, é dicir, que a xente con menor renda pode acceder. Segundo, que é unha vivenda que vai quedar no patrimonio público, que hoxe pública e que dentro de 20 anos vai seguir sendo pública. Eso non pasa coa privada. E logo, que é a que pide a maioría da xente. Como digo, das 5.000 persoas, máis de 5.000 persoas que están inscritas, o 75% pide promoción pública porque é a que ten dificultades para acceder. Aquí, Alexandra. Por iso só acabo xa. Pedimos que ao desenvolvemento da vivenda de Navia estea en coherencia coa demanda de vivenda pública que está no registro de demandantes de vivenda e que sexa nunha porcentaxe alta en aluguer. De momento, a Xunta non dixo eso, dixo o contrario. Esperemos... Rematouse o debate. Ata aquí chegamos, foi un bo agasallo, polo meu aniversario pasei un bo rato, espero que tamén a xente das súas casas. Así que, Teresa, Alexandra, Noelia, moitas grazas as tres por estaros aquí con nós. Moitas gracias. Un placer, parabéns. Grazas. Pois ata aquí. A semana que ven máis Vigo a debate. Ata logo.